seguimos facendo un esforzo, porque, ademais, queremos que é un esforzo que dá os seus que corresponde para seguir apoiando os proxectos. Eh, agora mesmo hai alrededor de 100 proxectos de NGs apoiados eh, dentro da Xunta de Galicia. Eh, creo que, ademais, eh, de acordo coas vosas peticións, fixemos un... Eh, de acordo a ese principio de transparencia que todos solicitaban, e creo que vou... Eh, a maioria dos proxectos, salvo convenios puntuais, están facendo a través de concurrencia competitiva, é dicir, aqueles proxectos eh moitos que se presentan que a cada unha maior puntuación para ser apoiados son, insisto, de acordo coa os os que se están apoiando da Xunta de Galicia, e eh, de logo o que podemos facer é eh, eh seguir manifestando ese compromiso de seguir apoiando vos o voso traballo dentro a Xunta de Galicia e eh, de sumarnos a esta iniciativa para que eh aínda que sexa un dio ano se exteriorize un pouco máis o traballo que ás veces eh caladamente Por iso creo que vou poñelo de manifesto e que o coñeza canto máis xente mellor vides facendo en moitísimos sitios do mundo, de